Ollo que buscan amedrentarnos. E é que no pleno de agosto o noso representante recibiu unha ameaza, unha ameaza directa por parte dun paisano a soldo do PP, coñecido por difamar e propagar bulos contra quen lles fai fronte. Dende o público, onde non se pode interromper, soltou un... E as preguntas son: cuidado con que? Cuidado por qué? Quizáis cuidado de alguén que leva anos adicado a destruir reputacións e atacar adversarios políticos de xeito máis que cuestionable. De novo, non quedou aí. O goberno intentou fotografiar a unha persoa do público asistente. Unha ilegalidade de manual, pero non foi un erro, foi un xesto calculado. Xerar medo e desmobilizar a cidadanía que apoia unha oposición incómoda é o seu obxectivo. E non estamos ante dous feitos aillados, é parte dunha mesma estratexia. Amedrentar, desmotivar, desmobilizar, bloquear a democracia e, sobre todo, apartar do camiño a quen se atreve a cuestionar o status quo. Iso é o que incomoda, que PEC non fai unha oposición de paripé, senón que propón un modelo político alternativo, revolucionario, o ben común fronte aos privilexios do poder.